A convocatoria na que queremos facer pois unha avaliación desta legislatura que ven de rematar, en a que sen dúbida asistimos pois ao peor goberno e ao peor presidente da historia de Galiza. O primeiro que temos que decir é que é evidente que hoxe os galegos e as galegas están nunha situación peor que hai 3 anos e medio, temos máis paro, temos menos servizos públicos, temos máis persoas sen ingresos. Todos os nosos sectores productivos, da igual que falemos do agro, da pesca, do naval, da automoción, están nunha situación realmente complicada. Encadenamos xa 3 trimestres nos que a economía galega está descendendo, é dicir, estamos en recesión, e todo isto a pesar de que a actual Xunta de Galiza, a Xunta de Galiza presidida polo señor Núñez Feijóo, ten triplicado a débeda pública do noso país. Este é para o Bloque Nacionalista Galego o retrato real que deixa detrás de sí o presidente da Xunta de Galiza, o señor Núñez Feijóo, unha Galiza na que só medra o paro, a débeda e a desigualdade. Desde logo, creemos que ningunha persoa que sexa consciente da realidade podería estar satisfeito co balanzo destos 3 anos e medio de presidencia do Partido Popular. Porén, onte mesmo puidemos comprobar como o presidente da Xunta, o señor Núñez Feijóo, sigue instalado pois nun triunfalismo estéril e que, ademais, lle está dando as costas á realidade e a milleiros de persoas no noso país que están pasando por unha situación realmente difícil, porque hoxe no noso país hai realmente situacións dramáticas que parece ser que o señor Núñez Feijóo ignora. Cremos desde o Bloque Nacionalista Galego que a solvencia dun goberno non se mide polo seu déficit, mídese pola súa capacidade para xerar emprego, riqueza e benestar. Se analizamos os datos económicos e sociais de Galiza, é evidente o fracaso do señor Núñez Feijóo, que ao longo desta legislatura foi incapaz de facer fronte á crise económica, que foi incapaz de poñer sobre a mesa ningunha medida que realmente servira para mellorar as condicións de vida ou enfrontar a crise. Moi ao contrario, o certo é que tomou decisións que foron precisamente na dirección contraria. Podemos poñer 3 exemplos que para nós son algúns dos máis importantes. O primeiro, o señor Núñez Feijóo é responsable de ter aceptado un sistema de financiamento injusto e discriminatorio con o noso país. Tivo tamén responsabilidades no ámbito económico cando, por exemplo, anulou en base a mentiras un concurso eólico que podía ter xerado milleiros de postos de emprego no noso país e o único que fixo coas súas decisións pois foi efectivamente impedir que nesta legislatura, nese ámbito no que tiñamos potencialidades, se pudera desenvolver o sector eólico e crear postos de traballo. E o que é máis grave, fixo ademais en base a mentiras, como claramente deixou sentado as diferentes sentencias que hai do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza. E outra terceira decisión que efectivamente tamén tivo unhas consecuencias económicas moi importantes foi o feito de que permitira a desaparición das caixas. O señor Núñez Feijóo, coa súa actitude, coa súa estrategia, permitiu a desaparición do único instrumento financiero que tiña o noso país, e non só iso, sino que ademais actuou como un tapón a hora de que os galegos e as galegas puideran saber que pasou na xestión das caixas. E hoxe comprobamos como no remate desta legislatura, pois ao final, a pesar das súas promesas, non houbo investigación neste Parlamento e temos claro que esa foi unha actitude deliberada e que o señor Núñez Feijóo tiña moito interese e sigue tendo moito interese en que os galegos e as galegas non coñezan a verdade sobre a súa responsabilidade en todo o proceso de desaparición das caixas. Constatamos tamén como nestes 3 anos e medio o señor Núñez Feijóo pois tivo outra marca persoal que é incumprir todas as súas promesas electorais. Hai que lembrar que se presentou nunha campaña electoral na que asinaba un contrato con 14 puntos cos cidadáns que el decía que iba a cumplir con nota, sin embargo, comprobamos como incumpriu un por un todos os puntos dese contrato que tiña con Galiza. Prometeu iniciar a senda de recuperación económica e crear emprego, mas o que vemos é que Galiza está en recesión e que hoxe é un dos territorios onde máis paro se está creando.
Prometeu tamén unha blindaxe dos servizos públicos, sin embargo, vimos como este foi o centro de todos os recortes durante estes 3 anos e medio. Hoxe temos menos profesorado, temos máis listas de espera na sanidade pública e estamos na cola de todo o Estado en atención á dependencia. Prometíanos tamén o señor Núñez Feijón ese contrato unha rexeneración democrática e o que vimos é, pois, unha volta ao vello caciquismo de Fraga, un control férreo dos medios públicos de comunicación e tamén a conversión do Parlamento nunha terminal do Goberno e do propio Partido Popular. Prometía tamén en campaña o señor Núñez Feijó menos impostos, sin embargo, hoxe todos os galegos e as galegas son conscientes de que a carga impositiva que teñen non é menor, sino que é claramente moito maior que a que tiñan hai 3 anos e medio. Tamén creemos que de relevo salientar que nesta legislatura o señor Núñez Feijó protagonizou o maior ataque á lingua e cultura propia deste país dos últimos 30 anos. Vimos como por primeira vez na historia da autonomía un goberno prohibía que en determinadas materias se pudera utilizar a lingua galega. Vimos tamén un goberno empeñado en continuar con un proceso de desmantelamento dos nosos sectores culturais. Parécenos desde logo dramático que este sexa o balanzo que no terreo dos nosos sinais de identidade poda deixar o señor Núñez Feijó e tamén comprobamos pois, como sustituiu toda a política cultural por todo o que tivo que ver coa súa xestión no Gallás. Non só desapareceu a Consellería de Cultura, sino que desapareceu a política cultural e o único que vimos foi como os fondos que en teoría tiñan que destinarse a nosa cultura se concentraban cada vez máis nos edificios do Gallás, un proxecto que naceu sin sentido e que nesta legislatura o Partido Popular foi incapaz de facer do mesmo algo útil para a cultura, algo útil para Galiza. En conclusión, creemos que esta é pois unha legislatura na que os galegos e as galegas soportaron o peor presidente e o peor goberno da nosa historia, que será unha legislatura que vai a pasar como un dos períodos máis negros da nosa etapa democrática, con recorte de dereitos e liberdades, con destrución do noso tecido productivo, con ataques á nosa lingua e cultura e tamén con un deterioro crecente das condicións de vida da maioría da sociedade galega. Creemos tamén que frente a esta situación o BNG pois nesta legislatura estivo á altura das circunstancias, estivo do lado do povo, estivo do lado da xustiza, da racionalidade, estivo activo no Parlamento e activo tamén na sociedade, non só criticando todos e cada un dos recortes, sino tamén propoñendo alternativas no ámbito financeiro, no ámbito económico, no ámbito da defensa da capacidade que debe ter de Galiza a decidir e tamén no ámbito da defensa dos servizos públicos. Non? En todo caso, o grave e o dramático é que ao final quen ten a responsabilidade maior sobre a marcha dun país e quen estivo gobernando e o grave é que Galiza durante estes 3 anos e medio non tivo un goberno que estivera á altura das circunstancias e que realmente a súa única motivación, a súa única preocupación, pois como vimos foi atacar e recortar os servizos públicos, as liberdades e os dereitos.